Son Marilar Aleixandre e vou ler este poema de reticencias. Como podemos viver? Os ollos múltiplos e insones de medusa fixos en nosa espreita, as bocas das metralletas apontándonos, a censura postal, fatídico agoireiro, lendo as nosas entrañas. Os sacristaos pasando lista as portas das igrexas, nos cafés, os contertulios anotando as nosas reaxóns perante as noticias do radio. Clitemnestra na cama, na escola, os nosos fillos aprendendo a condenarnos, a desprezarnos, a denunciarnos, a falar en na lingua con que insultados fomos e xulgados, réprobos, en a cual foi extendida a acta que nos levou ao paredón, ao cárcere, ao desterro. A lingua con que nos indultaron para nos reinserir arrependidos no mundo que quixéramos sustituir. Moitos morreron, mas non falo agora deses mortos. Falo dos que tiveron que viver morrendo entre os seus matadores, lendo a imprensa que de lama os enchera, saudando as insignias contra as quais militaran. Como pudemos viver? E máis vivemos. E comemos, dormimos, engendramos crianzas, se había que comer, se había leito para dormir ou para amar. E é que así, como home sosegado, bondoso e cortés, pode converterse en malvado, besta cruel, e a muller terna e fina en selvaxe ou beante alimaria, así tamén o home inquieto, íntegro e valoroso, pode transformarse en sofrida besta de carga ou tiro, e a muller que as teias ascendía da victoria en abatida fémea de miserenta especie soterránea. Así, llenas de vermes, formas de deshumana humanidade encarnízanse, arrastanse. Non habería lobos se non houvese anos. Millafre e pomba todos podemos ser. Iso é ser home, millar o home, humillarse perante o home. Todos podemos humillarnos e humillar. Iso é ser home. Mister sería para nos prevenir de sermos bestas depredadoras ou servís, conquistar unha faísca de lume prometeico e ser un pouco deuses, home e deus a par, na forza e na renuncia. Mas iso só é posible sobranceando o humano cando a águia e a hiena e anxo verme sobre a terra voar, segundo a deshumana fórmula de Friedrich Nietzsche ou de Cristo Jesús. Como un neno, o home balboa o seu terror cósmico. Como un agonizante, esquece todo que non se refira ao momento fatal. Toda a fremosa tradición cultural que consolou os seus cotiáns pesares, véase ou afúndese. Quenes teñan adoptada esta posición, pouco amarán unha cultura tradicional, feita de lenta sabiduría, e en grande parte da sabiduría de saber ignorar. Brutalmente, o home en derrota desinterésase polo seu pasado, e naturalmente fica como un orfo. A súa literatura de existir é unha literatura apocalíptica. As reigañas da obra de Otero Pedrallo son outras. Non hai nela escatoloxía, é dicir, catástrofe, senón continuidade, é dicir, tradición. Bos días. Aínda que non é corrente que visite os prisioneiros, hoxe quero facer unha excepción polo feito de tratarse dun cumpreanos e polo feito de tratarse de vostede. Ao cabo, vostede é o fillo do noso director e merece toda a consideración do corpo. Receba, pois, a miña felicitación máis sincera e respeitosa. Aproveito a ocasión para lle preguntar se ten algunha queixa do seu guardián ou se algunha das circunstancias da súa vida non se axeita, na súa opinión, os regulamentos ditados pola súa familia. Señor oficial, quisera obter unha audiencia do director. A formular unha queixa. A comida non é boa. A calefacción insuficiente. O toque de Diana intempestivo. O guardián
tan irrespeitoso. En nada diso reparo, mas necesito falar co director. Se non ten vostede queixa alguna que formular, para que quer vostede falar co director? Para comprobar que existe un director. Meu querido hóspede, non observa vostede a existencia dunha dirección. Unha dirección? Efectivamente, unha dirección, unha ordenación, un sistema. As cousas non acontecen ao chou. Vostede está sometido a unhas obrigas. A súa liberdade ten uns límites. Hai un horario que rexe a súa vida. Logo, hai unha dirección. Mas, hai un director? Meu querido hóspede, se hai unha dirección, como non vai haber un director? Unha orde, un sistema, supón un ordenador. Unha concorrencia a un fin dos acontecementos supón unha inteligencia que establece esa finalidade. Que lle parece? Unha sinécdo que... Auto do prisioneiro. Que sentido pode ter a obrigatoriedade do ensino da nosa lingua se non cabe o deber de coñecela por parte dos galegos? E que sentido ten que a nosa lingua sexa a lingua oficial en Galiza se non teñen por que coñecela os que a teñen por lingua oficial? Que significa que o galego é a lingua propia de Galicia se non rexe o deber de coñecela e, por tanto, o de estudala? Unha lingua oficial que non hai obriga de coñecer nem, por tanto, de estudar, como funcionará oficialmente? A lingua oficial non é precisamente a que non poden excusarse de coñecer os suxeitos a correspondente ordenación xurídica? Se eu non teño deber de coñecela, como meu fillo vai ter o deber de estudala? E se ninguén ten o deber de coñecela nen de estudala, por que se chama lingua oficial? Por que podo usala, se quero, perante as autoridades autonómicas? A iso se reduz a súa cooficialidade? Se cadra tamén ao feito de que no boletín oficial do Goberno Autónomo, a carón do rubro en castellano Xunta de Galicia, hai que poñer o rubro en galego Xunta de Galicia e insertar as disposicións en castellano e en galego, linguas que, como se ve, a xuízo da Xunta, son dabondo semellantes. É iso unha lingua cooficial? Segundo tal criterio, na práctica, o galego sería unha lingua para obxectores de conciencia. O galego sería no seu uso unha obxección de conciencia. Así como aos secuaces de certas seitas religiosas se lles dispensa o uso das armas, así aos secuaces da seita galeguista se lles dispensaría o uso da lingua estatal. Como os primeiros poden facer o servizo militar en calidade de enfermeiros, aos membros desa seita marxinal, que se chama galeguismo, se lles permitiría o uso oficial da súa lingua. Esta sería toda a cooficialidade do galego, unha situación análoga á da tolerancia de cultos na Constitución de 1876. Fragmento de O galego, obxección de conciencia, 1983. En que recanto do tempo está soterrado o cadáver da miña infancia? Da choiva resurdideira da lembranza, defende un teito de teas de araña, a tea de araña do esquecemento, a tea de araña da lonxanía, a tea de araña do sofrimento, triple teito impermeável e rexo. Eu, neno, matei a miña infancia co coitelo da miña gravidade. No reloxo adiantado da miña vida, a agulla da miña vontade asinalaba a hora da colleita cando aínda non era a hora da sementeira. Asinalaba a hora do roibo amor, cando era a hora do branco xogar, e ateigado cedo da ciencia da dor, o meu rousinol púsose a cantar aínda antes de aprender a voar. Cando era hora do viver, foi para min a hora de coidar. Como tornar as agullas do tempo a marcar no reloxo da miña vida a hora da alba? Como tornar a corrente do río polo quenlle arriba? Como tornala? Eu atinguín uns ollos insenuos e un corazón ensebre de treboadas. Encheos a esperanza como unha auga clara. Un corazón naipelo, de cristal e de prata, uns ollos rebuldeiros que aínda non covellaron ningunha imaxe má. En que curruncho do tempo está soterrado o cadáver da miña infancia? No cabo de que camiño cego? Ollos e corazón ao xeito dela, por llos quero a esa morta e que resuste. A ese recanto do tempo vaise por un escuro túnel que percorre a lembranza como un vento. Mais a entrada desa vía está fechada, fechada por un valo de teas de araña, a tea de araña do esquecimento, a tea de araña da lonxanía, a tea de araña do sofrimento. Triple valo inexorável e rexo.
lingua e identidade. Se non temos o menor desexo de manter a identidade de Galiza, é excusada a nosa preocupación pola lingua. Mas se queremos manter aquela identidade, na lingua temos o mellor instrumento para conseguilo. A lingua é un sacramento, é dicer, un signo visible de comunión nunha determinada participación de ideas. Evidentemente, a lingua non confere a nacionalidade. Hai moitas nazóns de lingua española ou portuguesa que non se confunden cas antigas metrópoles. En troca, hai nazóns plurilingües. Unha nazón é unha vontade colectiva de destino común. Como dicía Genán, un plebiscito incesantemente renovado. Mas cando se dispón dunha lingua propia, non se comprende o seu abandono polos que desexan manter a identidade do pobo que a fala. O galego é a Galiza. Podemos, en consecuencia, imaginar unha Galiza que non fale galego, por exemplo, unha Galiza absolutamente castellanizada. Ou, se queremos pensar nunha situación menos radical, unha Galiza onde o galego sexa respeitado, mas non promovido. Ou mesmo unha Galiza onde o galego sexa considerado como unha reliquia histórica ou como unha típica modalidade folclórica que a fins turísticos convenha conservar. Poderíamos establecer reservas, mas con fato de labregos e intelectuais vestidos con monteira e cirolas os homes e ben de mantelo as mulleres, vivesen subvencionados polo Estado, consagrados a falar, escrever, cantar, rir e chorar en galego con acompañamento de gaita. Cousas semellantes víanse e vense noutras latitudes. Mas hai unha tradición, segundo expuxemos, que aspira a outra fortuna para o galego. Esa tradición, a de Murguía e a Academia Galega, a de Risco e a Revista Nós, a de Vilar Ponte e as Irmandades da Fala, a de Otero Pedrallo e o Seminario de Estudos Galegos, para non citar, senón, figuras e institucións científicas e literarias, propugno o galego como lingua de Galicia. Pros que nos educamos nese ambiente, non hai outra fórmula satisfactoria. Non vemos a Galiza falando noutra lingua co galego. A fortuna histórica do galego 1980 en Fala e Escrita 1983. Como podemos viver? Os sonhos múltiples insomnes de Medusa fixos en nosa espreita, as bocas das metralletas apuntando, a censura postal fatídico agoireiro lendo as nosas entrañas, os sacristaos pasando listas as portas das igrexas, nos cafés os contratulios anotando as nosas razóns perante as noticias do radio, griten mestra na cama, na escola, os nosos fillos aprendendo a condenarnos, a despertarnos, a denunciarnos, a falar na lingua con que insultados fomos e xulgados réprobos, e na cual foi extendida a acta que nos levou ao paredón, ao cárcere, ao desterro. A lingua con que nos indultaron para nos reinserir arrependidos no mundo que quixéramos sustituir. Moitos morreron, mas non falo agora deses mortos. Falo dos que tiveron que viver morrendo entre os seus matadores, lendo a imprensa que delamos enchera, saudando as insignias contra as quais militaran. Como podemos viver? Podedesme borrar do libro de ouro, meus compatricios. Hai tempos que non coe do seu turco rube ou baixa. Os meus buques están ancorados no molle. Non me tento ocultar a miña calva baixo a tiara do dogo. Un como e un roupón non me preservarían dos arañóns de tantos senadores. Que outro celebra as súas nupcias co mar? A boca de esa esposa é demasiado amarga. Prefiro me soltero, ceibo de tal beleza, que avala como quer traizoa os seus homens. Ti, Póscari, ti, Dándolo, ti, Loredano, oiadesme sen dúbida o horror con que a un irmán perdido. Quizá teño algún sangue dun Otelo ignorado, e o meu torbo non é enxerbe de Aquilea. Non me retratarán Bellini nen Tiziano. Escuro morrerei, pobre gallo esquecido. Mas oio o mar brillar as pedras de Venecia e atopo triste o antroido da bella Serenísima. Ricardo Carballo Calero. Se Avalon é a illa das Mazás. Se Avalon é a illa das Mazás, eu quero ir a Avalon e dormir esperándote todo o tempo preciso para que me oferezas alguna noite o fruto que
que me negas agora. Recuperada a túa alma de fada, hasme tratar con magnanimidade, e dormirás conmigo sob a maceira paradisíaca, sen medo a represón, nin vexosas potencias ou ciumosos poderes. Será un soño xentil, sen mágoa, sen remorsos, un soño como a vida, como a morte. Por iso eu quero ir a Avalon, a illa das fadas e das mazás.